Normalmente as persoas aprenden a falar aos 2 anos, pero en Pontevedra isto non é tan fácil. Eu vivi nunha casa cunha avoa que viña de Sigüenza, provincia de Guadalajara, e polo tanto castelán falante. Cunha nai que aprendeu a falar en castelán e que na adolescencia se pasou ao galego. Cun pai que aprendeu a falar en galego, pero cando foi ao cole se pasou a falar en castelán, inda que os dous falan as dúas linguas. Con dous irmáns que foron os dous educados en galego, que como medraron en Pontevedra se pasaron ao castelán, e na adolescencia un deles decidiu pasarse ao galego para non volver ao castelán, pero outro se mantivo sempre no castelán. Na miña casa sempre houbo convivencia de falas. Eu falo galego porque me parece absurdo deixar de falar a lingua que falaban os meus bisavós e as miñas bisavoas, sobre todo por escolla, cando teño a posibilidade de falar esa lingua. Cando estou nun territorio, sinto que teño certa responsabilidade de coidar do legado que me foi achegado e que lle vou pasar a seguinte xente, da biodiversidade, da súa cultura, da súa música e da súa lingua tamén. Penso que coas linguas hai dúas posibilidades, ou respetar a lingua dun lado ou colonizala, e eu non quero que a miña lingua estea colonizada.